Golfo de Vizcaya faenaba o boniteiro de Burela López Sueiras o 12 de outubro de 1973. Formouse unha galerna e o López Sueiras afundiuse, morrendo sus 11 tripulantes e ningún corpo apareceu. Náufragos. Bueno, era tantísimo dolor que eu xa non sei nin o que sentía, nin que non. Parecía que o mundo había cambiado. Miña mãe quedou moi nova, tiña 24 anos cando quedou viuda, con 2 nenas. Foron días moi duros, e tempos moi duros. Nunca se volveu aquilo que deixe para sempre. E cando cheguei a casa, miña mãe estaba chorando e pegando puñetazos no mesado. Entón, xe o que pasou, e dixo que non sabe nada do López Sueiras. A galerna é un temporal que se inicia de forma inesperada sen que sexa fácil predicilo e con ventos moi fortes que se produce especialmente no Cantábrico. Ao longo da historia houbo galernas que se lembran especialmente tráxicas. En Burela, unha das galernas que marcou a este porto foi a que se produciu en 1973. Nun dos barcos deste porto, o López Sueiras, toda a súa tripulación desapareceu por sempre no mar. O 12 de outubro de 1973, a costeira do Bonito estaba rematando para os barcos de Burela. Algúns xa decidiran quedar en Porto, pero López Sueiras seguía faenando no Golfo de Vizcaya fronte á costa de Francia. A galerna percorreu o Cantábrico afundindo barcos e atrapou ao López Sueiras. A única certeza do que sucedeu está en que ningún mariñeiro volveu. Os corpos dos 11 tripulantes levan 48 anos repousando no leito do mar. Eran 3 irmãos socios e tiñan 2 barcos e estaban construindo un de ferro. Esa foi a razón pola que el, que non iba nese barco, se cambiou fora a marea anterior máis esa marea, porque meu tío Manuel, o que iba nese barco, se quedou po papeleo do barco de ferro, que el non andaba nese barco, andaba no outro. Entonces, sobre as 12:15, máis ou menos, unhas referencias que teño, falou, díxolles que eles que se iban, que por ali era tan fuerte, que nunha ola daqueles que se iban. Entonces, cando volveron a chamalo, xa non volveu a contestar máis. E co meu pai iban 3 irmãos, primos carnales meus, fillos de unha irmá de miña mãe. Entonces, esa tía miña xa estaba super intranquila, claro. Eu con menos anos non pensaba realmente que a mí me podía ocurrir aquilo tan gordo, tan gordo. Pero ela estaba moi intranquila. E dicía, pero falan todos, pero Pepe eu nunca oio. Pepe era papá. Pepe eu nunca oio. E bueno, estaba super intranquila. Bueno, viñamos para a casa e mamá pasaba yo mismo. Pero que Pepe eu non o oio. Entonces, pola tarde, ese domingo pola tarde, vimos que a xente iba, había muchísima xente no muelle, muchísima. Entonces baixamos ao muelle e fomos hasta encontrar a ese tío meu que estaba en terra, o que se quedara, Manuel. Entonces, íbamos pensando dentro do malo boas noticias, eu, polo menos, que era a que podo falar por min, posiblemente polos anos. Entonces, meu tío só nos dixo estas palabras, eu non sei o que lle dixo a mamá, pero eu as palabras que oín foi: vadevos pa casa, non vos quedades aquí, vadevos pa casa. Entonces a mí aquelas palabras xa foi tan algo moi gordo. Sentíme como que algo pasaba gordo. Eu, desde ese momento, a pesar que antes non pensaba nada, a partir dese momento eu sempre pensei que non iban a aparecer. Nunca máis tuve ilusión de nada. Miña mãe sempre nos falou de meu pai, desde moi pequeniñas, sempre. Entonces, ela non facía falta preguntarlle, porque ela mesma xa nos falaba a nós. Pois teu pai va no barco, pasou isto,
desapareceron, fundeuse os Sueiras, que era onde iba meu pai no barco, e máis meu tío. Iban os dous, sí. Un irmão de miña mãe, sí. E tiñan 31 anos os dous, cando foi do naufraxio. Eran dous irmãos, e o resto eran fillas. Entón, claro, sí que botaron muchísimo de menos. A Luciano, chamábase Luciano. Eu tiña 1 ano e miña irmá tiña 2, cando morreu meu pai. E non nos acordábamos del pa nada, claro. Entón, a verdad, sempre nos foi ela dicindo que era moi bueno, moi traballador, sabes? Non sei, non fixo falta tampouco, nin eu nin miña irmá, non nos fixo falta preguntarlle porque ela mesma xa nos falaba dele. Eu, como tiña fotos da boda, que mamá enseñábanos e tal, así algunha vez, pois entón a verdade que como vía. Pero, bueno, como sempre nos dicía que era moi traballador, é moi boa persona, pero non só miña máis, sino tamén o entorno noso. A xente do pueblo e tal, sí que nos falaba desas cousas, pero eso que era buena persona, que era que tuvo que ser moi boa persona, polo que me dicían. E ainda hoxe, xa tamén de maiores, non era só de pequenas, ainda hoxe, miña mãe fala moito do meu pai, moito, con nós. Bueno, con nós, cos netos, fala moito, sí, a verdade que sí. Todos, temos 5, entre eu e miña irmá, todos os cativos sí que son, sí. E conocen os abuelos polas fotos, como a nós, e na casa falámoslo cando estamos todos. Entre os 11 homes que acompañan ao López Sueiras no fondo do mar está o tío de Loli López, o patrón Pepe López. Nun naufraxo nunca morre só un mariñeiro, é toda a familia a que recibe o impacto letal. Teñen que seguir as súas vidas, pero estas xa non son as mesmas nunca. Pero ás veces o propio mar, o tenebroso mar, vólvese consolo para as familias. Loli atopa no mar o consolo. Contra a traxedia, converteu o mar na súa vida. Era o barco onde andaba papá sempre, menos 2 mareas que estaban facendo este outro barco, e foi el povo, claro, tiñen que ir ao astillero, cousas de papeles, e foi meu tío. E foi cando escolleu o temporal e... moi malo. Moi malo. Porque primeiro soupose do Reina Vitoria, daqui de veciños nosos. Entonces soupémolo e bueno, papá xa medio sabía, o que pasa que non lo dicía. Cando foi a mediodía, pois xa o soupemos con certeza, de que faltaba o noso. Entonces foron días moi duros, e tempos moi duros. Nunca se volveu aquilo que deixe para sempre. Aquilo, a nosotros a papá era un home super familiar, un home que iso despois nunca lle volviches a ver unha sonrisa, nunca, no. E víalo mirando a mí reventara para o mar coa vista perdida. E víalo cos lágrimas nos ollos, entendes? Foron etapas duras. Sempre se autoculpaba de que dicía, Dios, se fora eu, que pasaría? Para que quedaría eu? Porque claro, además, non é como agora, que agora vanche mariñeiros que a mellor vanche 2 mareas e nos conoces. Pero aquí non. No noso barco había xente de moitos anos. Xente que levaba sempre contigo. Despois morreron familias enteiras, porque houve familias que morreron 3 irmãos. Doutros morreron un irmão e un cuñado. Meu tío morreu el e morreronlle 3 sobrinhos da muller e un cuñado do sobrinho. Entendes? Foron moitas familias as que se desfixeron. Despois quedaron moitos matrimonios novos, había moitos nenos que quedaron con 1 ano e pico, 2 anos. Huérfanos. E iso que eres que non é un pueblo moi pequeno, eso nótalo moito. Bueno, era tantísimo dolor que eu xa non sei nin o que sentía, nin que non. Parecía que o mundo había cambiado. Que todo aquilo, porque claro, eu tiña 25 anos. 25 anos que a miña mente pasou a ter 40. Porque eso é moi fuerte, moi fuerte. Eu había vivido toda a vida pegada a meu pai. Eles vivían nun piso, eu vivía noutro piso que eles me habían dado na mesma casa. Ele era unha persona moi cariñosa. Eu tiña 25 anos, estaba casada, pero papá era de seguir dándoche besos, dándoche abrazos. Vamos,
unha persona que parece que tiñas ali sempre alguén que che regalaban os zapatos, que non era cuestión de eso, era cuestión de que tiñas alguén que te estaba protegendo sempre. Relativamente eras nova, non habías vivido a vida. Entonces, eso faltouche todo. A parte a falta dele é a alegría da casa. A alegría dunha casa falta, además, el era o máis vello do barco e había cumprido os 49 anos o día 5. Dentro desa marea, el cumpliu 49 anos e morreu o día 13. Era unha persona nova, moi nova. Entonces, eso rompeche a vida totalmente. Tanto que eu en moitos anos non fui a mesma persona. E que eu creo que non hai un día solo que non o recorde. Ahora, que tú empeñaste, non eres tonta, tú queres, sabes que tens que acostumbrarte a vivir con eso. Fomos todos intentando asentarnos, intentando facer unha vida dentro do máis normal posible, que nuns anos foi moi distinta, non había navidades, non había nada. Costache muchísimo, muchísimo pasar eses golpes. Muchísimo. E despois acostumbraste pues, a vivir de que non tes aquela persona ao teu lado, que tes que poñer tú... Bueno, quizá tamén me fixo fuerte todo aquilo. Tuve que dar unha volta á miña vida, ao meu traballo, ao meu todo. Non sei se lle hubiera dado igual se non pasara aquilo, pero sí lle din. Un bello álbum entre as mans e o pensamento de Loli Alonso. Son as fotos da boda do seu pai e a súa nai, Manuel Alonso e María Dolores Martínez. Loli non coñeceu ao seu pai e por isto son un tesouro cun valor máis alado imaginado. Tamén perdeu no afondimento do López Sueiras a seu tío Luciano Martínez. E a nai, que está nas fotografías, foi quen fixo o heroico no cotián traballo de facer medrar as súas fillas. Miña mãe quedou moi nova, tiña 24 anos cando quedou viuda, con 2 nenas. Miña mãe fixo todo por nós. Deu-nos estudios, se non quixemos estudiar máis foi porque non quixemos, logo. Pero todo, a verdade, deu-nos todo. Ela labraba a terra, miña mãe non traballaba, claro, con 2 nenas, porque nós pasada fomos, eu tiña 6 anos. Eu quedei-me sen pai 1 ano, e ela non traballaba. Entón, ela dedicábase á labranza, poñía patacas, tiña galiñas, conexos, eu sempre me acordo de vela na terra. Ela levábanos a nos. Ela levábanos a nos. Claro, a miña non podía deixarnos sola. Entonces levábanos a nos con ela. Poñíanos ali na terra e ela, a muller. Éramos as 2 tan cativas que miña mãe, claro, non podía deixarnos. Hasta depois mandounos pasada, sí. E bueno, tamén a muller xa puido respirar un pouco, ela tamén, porque claro, era moito traballo para ela, que si a terra, que si nós e tal. Entonces, claro, para que nós tamén estuéramos un pouco ben e un pouco estudiadas, a muller dixo, bueno, pues vades po internado pasada. E ela, mentras, claro, traballaba, aforraba, que a súa paga de viudez e tal, para despois darnos a nós máis cousas, claro. Miña mãe, como digo eu, é a matriarca da familia. Se nos falta ela, faltanos a todo, todo, todo. Pero cos netos tamén, Sí, sí, ela é o eslabón da familia. Se nos todos vamos a ela. Calquer problema, calquer cousa que teñamos, vamos a ela todos. Sí, sí, a verdade que sí. E axúdanos moito. E aos netos e todo. Fala moito cos netos. Además, é unha muller moi aberta, que non está de hai 40 anos, non, vai avanzando tamén cos tempos. Cos netos tamén. Era a festa en San Román de Vilastrofe, que está aquí ao lado. Celebrábase sempre a Pilarica, Virgen do Pilar. E cando cheguei a casa, a miña mãe, que tiñamos un aparato de radio Philips que collía onda pesquera, estaba na cociña, no mesado da cociña, escoitando a radio, estaba chorando e pegando puñetazos no mesado. Entón, dixeu que pasou e dixo que non sabe nada do López Sueiras. Veñen falando e non sabe nada do López Sueiras. E así foi como me enterei. Entón, aquí, pois, había outros barcos que xa chegaran antes e que non saliran, concretamente. Había un barco, unha parexa que era José, que é tío precisamente de Loli e cuñado de andaban
E habíase quedado, ese barco coa parexa andaba bonito, pero como andaba ao arrastre, a última marea sempre se quedaban ao final para arranchar para o arrastre. E bueno, estaba comunicando, desde o muelle estaba comunicando xa cos barcos que viñan. Fomos ali e estuvéramos falando, estuvo en contacto continuamente con meu pai e cos barcos que viñan. E así foi como nos enteramos de que o López Veira non sabían nada dele. Non sabían que se perdera nin que non sabía, había perdido comunicación completa. Bueno, eso foi... Bueno, había de todo, menos, non sei. Entonces, claro, seguiron falando, entonces tamén foi cando foron tamén tendo noticias de, bueno, xa se pensou no peor, claro, porque ao non haber comunicación, o barco se tiña que haber chegado, e ao non chegar xa se pensou no peor. Pero entón foi cando houve noticias do Reina Victoria, de que estaba nunha balsa e todo, entonces quedaba a esperanza de que eles tuveran tempo de coller. Foi o que se mobilizou, todo o que se mobilizou despois foi con vistas a ver se encontramos as balsas. Parece que a vida está detida no espazo interior de Avelina. Tempo extraño porque non transcorre mentras a vida de Avelina, da súa familia, si transcorre. E ela transita entre os dous tempos tan distintos, pero tan necesarios ambos. O tempo coa familia que ela construíu, o tempo necesario para buscar a felicidade e o tempo necesario para sentir. A historia do seu pai e a súa nai, aos que hai que manter presentes na memoria e no corazón. Madre mía, eu nunca levei as flores ao muelle para tirarlles, que lles levantou os anos, non aparecíame que a quen? No mar, onde están? E intentaba pensar que fora todo moi rápido, que non sufrira, faste unha película na tua cabeza da mellor forma posible. Logo, despois, co tempo, o que fixemos foi que no nicho, que ten o nombre del, arregláramoslo todo, non o quitamos, porque decimos, bueno, pois polo menos é o nombre del o que hai aquí. E acostumbrámonos a levar en difuntos, pois flores a él ali no nicho. E eu hoxe entro no cementerio e casi teño unha película na cabeza que casi penso que está ali. Casi o penso. Eu había 2 anos e pico que me había casado e tiña unha nena de ano e medio. De feito, falou moi rápido, sempre recordo esa palabra, que ele tiña gafas, porque había tido de novo un accidente de moto. Tiña gafas e dicíaslle que ten padriño, era o seu padriño, ten gafas, porque falou ao ano xa falaba, ten gafas. E bueno, ele volvíase loco polos netos. De feito, lle sei enseñar a foto, que foi as últimas fotos daquela, tampouco se sacaban fotos como se sacan hoxe, porque hai as fotos da miña boda, que eran 2 anos e medio antes, e logo despois hai esas 2 fotos, que unha cos netos no cumpleanos dunha neta e outra de carné. Son as fotos que eu teño visibles na miña casa. A miña filla, as vivencias que ten, era moi pequena, pero viveu con súa madriña, que era, mamá, era a madriña dela. Viveu todo o drama de moi pequeniña, pero a mamá era unha persona que sempre falaba moito do seu marido, moi ben do seu marido, porque tampouco non podía falar naide, podíamos dicir unha cousa, sempre falta as persoas que son vos, son as que faltan. Ademais, que a min parecíame sempre, mira como pensaba eu a vida, que me parecía que cada persona tiña o que merecía. Eso cambiei de opinión. Cada persona, sí, pode que teña o que mereza no traballo, e nas cousas, según se vai desenvolvendo e luche, pode que algo aí, pero logo despois na enfermedade e na morte non temos nada, naide, nada. Truncou a vida todo, a dele, da muller, dos fillos, todo. O que dixen antes, nunca volveu a ser igual. Nunca se volveron a celebrar aquelas comidas familiares que facías, das partillas, aquelas comidas, non se volveron a celebrar. Porque eu vía meu pai que cando falábamos así deso, que lle costaba traballo falar. Non quería de boa gana. Era unha cousa que non era un tema que el, se podía evitalo, non falaba do tema. Eso podes pensalo, e sobre todo cando despertas de noite e cando despertabas. Eu era unha chavalita e entonces vivíalo todos os días, día na casa, día a día. E claro, podes pensalo e podes dices tú, Dios, como foi, como non sería, como... Pides explicacións, pero nadie chas dá. Ademais, en dicirche que eu era moito de bañarme no mar, e foi desde aquela
E penso que bañaríame 4 ou 5 veces. Non son capaz de... Méteme no mar e dame respeto. Aquilo marcounos moito, moito a todos. Tanto os que vivimos do mar como os de terra. Xente de terra que non vivía do mar, pero vinculámonos todos e todos estamos cando foi no muelle, todos xuntos e todos, sí, todos apoiándonos uns a outros. A mí o que me dá moita pena foi que quedaron daquela moitos huérfanos, nenos pequenos, e daquela pois non había axuda ninguna, que non é como agora, que lles dan axudas e seguros e iso. Daquela non había nada non houve nada para recompensalos. Que non se recompensan, que non hai cousa que che recompense. A vida dun padre non hai cousa que recompense dun ser querido. Que pasa que, bueno, nunca é tarde para facer iso un homenaje. Nunca é tarde. Que se agorden dos mariñeiros co que luchan e co que despois que non digan que o peixe que é caro. Os barcos son o espazo natural da familia de Manolo López e el tamén ía para mariñeiro, pero o día da traxedia non estaba no mar. Quedara en terra e a traxedia golpeouno ao ver a súa nai cun sufrimento que nunca vira, nunca sentira. Que vida é esta dos homes e mulleres do mar, que traballan ese mar que lles dá a vida, verdade meridiana, pero pode tamén arrebatarlla e faino. Homes e mulleres de corazón de sabedoría innata. E fóramos al Ferrol, nos recibeu o capitán general e deron a orden de que saliran os destrutores que daquela tiñan a base en Ferrol, e saliron os destrutores. E claro, encontraron moitos objetos que podían ser, pero claro, non reconocían nada. De feito, objetos había moitos porque os barcos chegaron a Puerto, a maioría desarbolados completamente. E depois, xuntouse a xente de aquí, saliron unha flota de, creo, non me recordo exactamente, pero creo que foran 16 ou 17 barcos. Íbamos a Marina, claro, despacharon os barcos, tiñamos que ir 4 en cada barco. O sea, que era o mínimo para poder salir. E así íbamos 4 en cada barco. Se reparteu moita xente, que a mellor non iban nese barco determinado na costeira, pero sí, xente que disposta a salir. Coa ilusión de encontrar algo. Era o que sí. Salir daquela duda de que non hai nada que facer. Porque o que quedaba sempre era dicir, os do Reina Victoria pasou por casualidade, pasou o barco francés, e se eles puderon coller as balsas e non tuveron a suerte de que pasara ningún barco, e dentro de X tempo se van a aparecer unhas balsas con esas condicións, entón era o que se quería, esa tranquilidade de dicir, bueno, pues sí, está, perdeuse todo. Foi unha cousa de dicir, vámonos a asegurar desto, pero prácticamente xa se estaba pensando que había pasado. Porque ademais hai unha cousa, daquela Burela era unha aldea pequena, todos conocidos, e, por exemplo, no Pesoeiras, a maioría da xente, dos mariñeiros, non eran de Burela. Eran de Vilachá, o sea, do Concello de Xove, de Penasaúdas, bueno, pero éramos toda familia. Non eran como agora que embarcan nun barco con contrato da tal e depois olvidache, fuche unha maría, olvidache. Daquela xa quedaban dun ano para outro, xa había todo. Era unha familia todo. Era unha familia. Eu empecé así a botalo de menos cando eu tiña 14, 15 anos e tiña problemas cando empezas a salir, que eres nova e tal. Iso sí, hasta choraba así algunha vez, xe Dios, isto era papá, seguro que era diferente, non sabes, as cousas e tal, que me faltaba iso, algo paterno, cando eu tiña problemas, que sei, con chicos, ou que sei, calquera cousa, non? Sí que botei de menos, sí, en ese aspecto que me faltaba, sabes? Sí, sobre 14, 15, cando empecé eu a salir un pouco. Claro que se bota de menos, non tes fotos con el, ni na comunión, ni na boda. Claro, eso sí que che falta. Cando tuve os nenos, sabes, que... Claro, non tes fotos, non tes nada, faltábache eso, pero bueno. Pois sí, non ter a donde ir, a levarlle unhas flores. Nosotros mandamos as flores ao mar. E ainda a miña mãe. Eu casi sempre estou traballando, pero a miña mãe e máis miña irmá, se non podo ir eu, van elas.
creo que salimos un pouco a ela, tirar sempre para diante sempre. Nunca quedarnos atrás. Eso enseñou a miña mãe. Aunque haxa problemas, aunque haxa tal, estamos todos aquí, axudámonos entre todos e tirar para diante. Sí, eso enseñou a miña mãe. É que hai que vencela, é que non che queda outra. É que tens que vencela, é que non te podes esperar tampouco aí, non? A vida sigue, hai golpes duros, moi duros, pero eu creo que hai que ter valor tamén para dicir e afrontar pues mira, hai que salir adiante e temos que salir, é que además temos que salir. E iso que quero tamén é que meus fillos, enseñarle a meus fillos a que señan así, non? É que te vas quedar atrás, para nada. Hai que salir adiante. O que hoxe Burela foi construído co que a intelixencia humana foi traendo do mar. Cada peixe traído á terra co esforzo das familias mariñeiras foi dando forma á realidade de Burela. E o esforzo foi tanto que algúns quedaron no intento e aínda descansan no mar. Cada home e muller da actual Burela ten unha débeda con cada mariñeiro que morreu no mar e coas súas familias, que se traduce nun agradecemento eterno.